Benvidos a Todo Mal, o programa que ten un plató acuático, o primeiro de Europa, cabeceira. Todo mal, vai minha vida, polo cara para arriba. Pois coitada do enorme falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Dixéstelo dunha forma que parece que estamos grabando no Aquapar de Cerceda. Mira, existe moi finas para unhas goteras. É o primeiro plató que ten máis auga dentro que fora de Europa. Digo Europa porque Estados Unidos, tal como está, seguro que inventaron xa de todo. Porque teñen toda a mierda cantada e teñen en Estados Unidos. Pero en Europa nunca ninguén se meteu a gravar nun plató con esas humedades. Bueno, humedades. Auga directamente. Que gustaríame chamar humedades para auga. Auga pola parede. Sí, cae auga pola parede, polo chan, non nos dou un calambre de misericordia. Enchufando todo. Un fogonazo. Tranquila que isto vai do 20, isto salta automático, non pasa nada. Menos mal que está Finosa mirando por nosotros. Finosa, que é unha persona moi fina. Mirando por... Finosa, non me de señora que te habla así el castellano. Aí viene Finosa. Hola, que tal? Como estás? Finosa, está mirando por nosotros. Finosa é unha cousa bonita que quedou aí, porque como xa non existe, podes seguir metendo con Finosa e non pasa nada, porque nin dir marca, nin te metes con ninguén. Que carallo te vi aí detrás? Non sei que hai aí detrás. Xa me empezas a ver fantasmas. Sí, los fantasmas de mi sex. Bueno, kombucha. ¿Qué tal, ojo? Aparte de que estamos grabando con Herminia. Herminia, que é Herminia? Miña veciña, que está aí sentada pasándonos o texto. Nós, en vez de ter teleprompter, temos a unha señora coa pizarra, así que nos vai dicindo que temos que falar. Non, xa molaba. Que? Herminia é o temporal, coño. Temporal coño, en temporal de coños. Ojalá, iba pola rúa e un temporal que veu que agora parou un pouco, parece que foi Dios. Sí? Foi o karma que ando a repartir, o karma por aí adiante vemos de volta. Puxémonos nós a gravar e parou. Gustámoslle os temporales. Pois sí, estamos a grabando con Herminia e dixamos, non se pode ir a algún sitio, que facemos? Vamos a gravarlo todo. Foi así, basicamente. Foi así, basicamente, sí. Ou que é o único día que temos e dai igual que haxa un temporal que non se pode evitar. É verdad. Calquer día gravamos cunha nevarada. Tú que tal? Eu moi ben. Eu, por un lado, ben, por outro mal. Mira como debe facerse interesante. Como si importa a alguén. A ver, por que ben e por que mal? Queres saber as buenas noticias ou as malas? Sempre as boas primeiro. Bueno, unha das boas é que hai unha gotera que dentro dun pouco, como siga correndo para aquí, caixa ti na testa. Vai ser divertidísimo. Pois é boa para quen? Para min, para min. Sí, é máis, para a denuncia que che vou meter. Hombre, unha casa, levamos ali a un plató e choveu, me comió un catarro, perdín un pulmón. Sí, bueno. Vai preparando para bajar un pulmón. Pois falando de min, que é o que me gusta a min. Falando de min, por un lado estou ben. Porque a pesar de que hai un temporal, un tempo de mierda, a pesar de que xaneiro está sendo máis largo que un día sin pan, a pesar de toda a porquería que anda aí no mundo, a pesar de que Donald Trump está de jefe do universo, a pesar de todo... De que cara xe importa todo o Trump? Eu que sei, a mí andan-me a meter medo co telediario e eu digo, ai, que medo, bueno, eu que sei. Total, a pesar de todo eso, hai 3 semanas que fixen as uñas e mira como están, perfectas. Bueno. 3 semanas. Estánme durando máis as uñas que as parellas de la Isla de las Tentaciones. Que van, levan 2 días e xa se deixan porque se les acaba el amor. Pois a min estas uñas estánme durando máis que todas esas parexas xuntas. Para que che duraran as uñas tanto como as parellas da Isla de las Tentaciones, o que tiñas é que non facelas. É verdad. Porque da Isla das Tentaciones xa se ve que non é. Non É que cada vez cola menos, Porque ahora enfadanse demasiado. A primeira vez, isto pasa con todos os realities, a primeira vez que van, hai como un pouco de realidade. Depois xa están todos moi resabiados. E xa di, bueno, ti que vas dicir para quedar aí? Eu vou dicir un coño en tu nuca. Ti crees? O que falamos a semana pasada. Non, ti estás con eso, pero eu dixo que non, porque hai xente que di, ai, eso está todo preparado polos guionistas. Non hai guionistas tombos en España para inventar eso, esa é pura realidade. Eso é unha cabeza loca que inventa eso. Hai un... Non son guionistas, pero o que sí que hai é moitos locos. Te metes a xogar chaval e dir, ti di aí a túa mellor locura que se che ocurra. E aí... pero eso é meter cinzaño de toda a vida de nuestro señor. Eso inventouse na Chantecler xa en tempos de antaño. Que di?
O de meter cizaño, de ir ali e dixerlle, di unha loucura, ti enfádate, ti chora. Iso levas inventado nas discotecas hai muchísimo tempo. Si, toqueche. Toqueche, non. Zoupeche. Zoupeche, máis un par de hostias que non sei que viñeron. Pois esa é a parte boa da miña historia. Vamos lle dar un pouquiño de caña, vamos a acabar rápido. Porque hai unha ciclogénesis. Exclusiva. Non sei como é. Eu se non é explosiva, pero como estou na miña casa, sopla-me. A ciclogénesis explosiva é a de Marlene Morró. No, pero depois eu teño que ir para a casa, teño que ir por aí polas pistas do monte, e teño medo de que haxa, ao mellor, polo medio da carretera, un tronco ou un estudiante de Historia del Arte. Botanse aos coches. No, pero como come un pouco, porque gastan todo en porros, voan cando ven temporal, velos salen disparados. Nada, pois acabamos rápido. Acabamos rápido. Vouche seguir contando as miñas penas, que así é forro no psicólogo, e depois seguimos. Mira, que me pasou malo? Esta nada vas ver. A ver, que che pasou malo? Non, vas flipar, Okay. Fai tempo, fai uns meses ou uns anos, xa non sei canto tempo hace desto. O tema da prisa non te No. non te enteraste. Isto todo comenzou hace 15 años, non. Que fai uns meses, conteiche que había unha persona super famosa que me seguía no meu Instagram. Ese foi fai 2 anos. Bueno, acordaste de quen era esa Acórdome. persona? Quen era esa persona? Javi Cantero. Quen? Quen é Javi Cantero? O fillo do Fari. Non, había outra persona máis famosa aínda. Máis famoso que Javi Cantero? Sí. Non sei se haberá... Abraham Mateo. Con menos dentes. Con menos dentes. Sí, porque ahora o que fan os chavales é poñer así moitas carillas moi blancas e parece que teñen moitos dentes, moita cantidad. Máis cantidad do habitual, como un tiburón que teñen 85 pezos de dentes. Non, King África, coño! Ah, King África. King Sí, África, a min Wow. seguíame en Instagram. E eu iba con orgullo por aí, por onde toda a xente dicindo, mira que me sigue King África. King África, la bomba. Foi porque me dou a seguir? Pois non sei, eu creo que se equivocou no seu momento. E aí ven a parte triste da historia. Que pasou con King África, Infartou. peor. Doume un follow. Ostra! Doume un follow Un en follow. Instagram. Dixo, esta cara me cago en día, fuera! Como se fóramos un matrimonio. No, peor. De andar a dar un O follow. sea, que podría decir socialité ahora mismo. Carlos Nunes e King África se dejan. Claro, é que, claro, ahora a xente vai andar a mirar nos meus seguidores, vai dicir, antes le seguía e ahora non, Espera. se enfadaron. Escoitame unha cousa. Eu quero saber se conozco a Carlos Nunes. Algo ahora mismo por de tantos anos. E ti dechelle un follow a él? No. Ah, que mierda. Pensei que de rencoroso diría, pues a ti tampouco mona da virgen. No, porque primeiro quería contalo aquí no meu programa, que diría Belén Esteban. Quero contalo aquí no meu programa, e depois de contalo voulle dar un follow eu tamén. Un follow. E non vou escoitar La Bomba nunca máis. Ostra, vai ser difícil, porque eso non é unha canción que eliges escoitar. Unha canción que aparece. Hai moitas cancións así, que che aparecen che escoitalas. Así que, bueno, estou triste. Deixoute de seguir King África. Estou triste. Guau. Vaya problemática má gorda, King África, Alan, que sei o teu nombre de verdade. Alan. Te pasas, tío. Esa é a miña mensaxe, carai. Durísimas declaracións. Sabes a mí o que me choca? Que? Que en Instagram, quer dizer, non cobran, non molesta. Ti tes unha persona, pa que a deixas de seguir? Se aparte ti non subes nada. Se me dis que vas de vacacións agora, eu que sei, a Puerto Rico, empezas a subir fotos de cada esquina de Puerto Rico, digo, hostia, esta tía que pesada, un follow. Pero eu non molesto. Parece que non subes Non nada. molesto. Que me cago en Dios, esta puerca, fuera, me cago. Eu creo que lle dou envidia ao meu color cobrizo de pelo. A ver se vai ser Envidiosa. alérgico ás pelirrojas. E sale un sarpullido na nuca. E non é o mesmo a túa nuca que a de King África, que a de King África son 2 kilómetros de nuca. Para poñer un coño na nuca de King África fa falta 8 mulleres. É o doble de Kiko Rivera, que xa dice. Nuca, Kiko Rivera non tiene nuca. Tiene joroba. Bueno, ti que tal? Queres me contar que tal estás? Ou saltámonos este capítulo? Queres ir rápido? A miña vida sempre me fijo cando falas ti, digo, a mí nunca me pasa nada, me cago en tal. Eu vou empezar a ir aquí, e cando me preguntes que tal, vou contalo de un papel. Eu vou dicir, Como seguir a Tana. onte metinlle un hat-trick ao Valladolid, vexo que non distingues a Mbappé de Bellingham, pero vou pasar ese racismo, e vou seguir como si nada. Pero non é racismo de raza,
De racismo de futbolista. É racismo de Deixo futbolista. Racismo. Que dixeches? Racismo? É racismo de futbolista. Ti podes confundir con Lucas Pérez tamén. Non por negro. A Luquitas non, porque Luquitas ainda me sigue en Instagram. No momento no que Luquitas me deixe de seguir en Instagram, un follow. Luquitas agora marchou para Madrid e vai dicir a moza nova que teña, porque ninguén se cree que non marchou se non é para follar. Eu eso teño clarísimo. Así que lle dije... Imos entrar nese debate de que marchou Luquitas. Deixe de seguir esas todas as guarras que teña. Vai dir, guarras, e se lle perdete de primeira. Dejar de seguir. Sempre teñen un plan B. Claro. Os futbolistas B, C, W, X. Os futbolistas teñen un segundo Instagram para facer as perradas. Home, os futbolistas vos, sí. Os vos, os grandes. Insulto Lucas Pérez. No, refiérome aos vos de, Cristiano Ronaldo. Lucas Pérez. Son top, igual, A hora de salir de festa. A hora de salir, sí, é verdade. Está máis na casa, máis parado o Cristiano Ronaldo. Sí, home, sí, Cristiano Ronaldo sabe yo nombrar a muller. É verdade que ten un documental é máis fácil. Ya me non te jode, tú bota o nombre por Madrid en cartel gigante. Soy Georgina, xa yo puxo a rede, para que Cristiano... é verdade, como era que se chamaba o documental? Soy Georgina, é verdade. Cando Pilar Rubio deixou de salir no Hormiguero, Ramos dixo, menuda putada me acababa de facer. Porque a miña non recuerdo que me dixo. Estaba Pilar Rubio no Hormiguero. Esa era a miña, Pilar Rubio. Bueno, en fin. Imos falar de Lucas Pérez ou non? Home, como queiras. Non sei, que merda. Como dicir... Eu aquí escoitei moitas cousas. Escoitaste moitas cousas? Eu escoitei que... Primeiro, escoitei que non marchaba para ningún lado. Cosa que veo que era mentira. Marchar para ningún lado é un movimento que me gusta moito. Eso fago moito ca xente. Sí. Vou empezar a salir con ninguén. Claro. Vou marchar para ningún lado, se quedar na casa, sí. Despois escoitei que marchaba para Madrid para ver máis o fillo, o neno que ten. Ajá. A criatura. E despois escoitei que marchaba porque anduva a hostia pura, verbalmente falando. Se pode decir a hostia pura e despois decir verbal. Hostias verbales. Hai xente que che mete unha paliza dialéctica que bailas. Moito máis que se che deran uns puñetazos. Paliza dialéctica? Anduveron a palizas dialécticas ca directiva. Ti crees que nun vestuario de fútbol pode haber palizas dialécticas? Pode ser que dixera Lucas Pérez en Perfecto Coruño: vuestra merced se está pasando diciéndome esas cosas tan poco honorables. Eso pudo pasar, non? Eso pudo pasar. Non sería o mellor que se cantou e dixo: parto la cara da salida mona. Claro, entonces... Soname máis eso. Pode ser. Entonces escoitei todas esas teorías, ni confirmo ni desmiento, que non sei cal é a verdadeira razón. Periodismo. Hashtag periodista. Ten que ser duro marchar. Xame. Quero decir, Da Coruña, a verdade. hostia, sendo do Deportivo... Xa sabendo todos os bares a que hora abren, a que hora cerran. Hostia, hai máis... Ora hai que ir para Madrid, hostia, e cal, pa onde imos a partir das 4 da mañá? Hostia, Eso é moi difícil, méteche nun follón. Saber a que hora se vai despois das 6 da mañán, eso é conocer unha cidade. Coño, claro, unha vez que xa tes controlado, oye, primeira hora tomas aquí os viños, despois tal, despois cual, despois cerra todo, vamos para cá. Coño, unha vez que xa tiña eso controlado, que xa o sabía de pura memoria que un futbolista eso... Bueno, tiña unha nota no móvil, pero... Bueno, pero costalle. Unha vez que xa o sabe, ten que arrancar para outro sitio, me cago en... E aparte que ele é da Coruña. Non lle deseo a nadie. O bonito que é acoller e dicir: hoxe vou comer nada, mamá. Xa. Mamá, faime unha tortilla aí que hoxe vou comer. Me si ves comer todos os días, mona. Bueno, hombre, pero... Pois sí, triste. Bueno. Tristísimo. Triste. A ver, ten que ser triste. Que pasaría aí? Lucas, llámanos. Nos estamos Vamos a deixar un contigo, teléfono de aludidos. Lenda do Deportivo. Non, vamos a deixar un teléfono de aludidos en pantalla para que Lucas Pérez, se está vendo o programa, que nos chame. Que pasa? O programa é grabado, entonces por moito que chame non vai coller ninguén. Sobre todo se damos o fijo da túa casa. Claro. Igual, colle miña avó. Molaba dar A un miña teléfono. avó vai ter que dar moitos datos para saber que eres. Molaba dar un teléfono de aludidos e que fora o de Cortizo. Que lle chamaran ali e depois que nos diamos recado. Mira que non paran de chamar aquí, sí. Bueno, aí hai turno 24 horas. Digo, nós non podemos exaltar, Claro. E total, está aí de Cortizo, que terá que facer? A mí tampouco lle costa nada que pare aí de cortar un ferro, e colle o teléfono e danos o recado. Claro, Non, totalmente. Que se le diga? non sei por que te dá risa. Non, por nada. Non sei. Quis cortar un ferro, joder, e ni siquiera sabes que é de aluminio, que é o que non me Non, ferro de aluminio non é o mesmo, me cago. Sí, é verdade.
Cousa dura que se che dá na cabeza quedas desmayado, para min agora. Quedas desmayado. Bueno, Se che dá beca na cabeza tamén quedas desmayado. Vas a seguir contando a túa vida? No, que non teño nada que contar. Estaba dicindo que eu vou empezar a contar a vida de Mbappé, porque como eu non teño nada que contar, e ti confundíchelo con Bellingham e non sei como chegamos a Lucas Pérez, e isto é un desbarajuste totalmente. Moi ben. Que tal no traballo? Tudo ben? Sí, ben. Sí. Que pasoume a fazer o traballo que tiña que contar. Non, digo... Dixétemo dunha forma que foi como é que pasou, que eu non sei. Porque todo isto é unha pregunta retórica. Ajá. Para contar eu a miña historia. Vale. Que tal ti no traballo? Como me gusta dicir a mí, pregunta retrógrada. Retrógrada. Me gusta chamarlle a min. Ahora, continúa. Que tal no traballo? Tens que dicir, eu ben a ti. Porque senón parece moi forzado. Que tal no traballo? Conta a historia ou canto? Pois mira, moi ben, porque descubrín que estou nun sitio, que eu che dir, xa che contei que traballo nun sitio espectacular, porque hai cobertores para váter, para cando te sentes que non ter que poñer o cu no quente nin no mollado de outra persona, cosa que se agradece. Bueno, entonces... Tens que volver a contar a historia, entendo. No, entonces que descubrín que é un sitio fantástico, porque hai xente moi inteligente traballando ali. Eso é importante nas empresas, que hai gente lista. Hai unhas persoas traballando ali que son chapó, un 10. Son lo mejor que hai, son en este país debían de levar as riendas. Por qué? Pois porque ti estás ali unha mesa con obsequios de comer, é dicir, con galletas, con café, con cousas así, non? Como se lle chama eso? Tentempiés, bueno. Entonces ti vas ali, botas o teu café, todo descafeinado, as túas galletas, tal, non sei, e entonces o descafeinado, como en toda casa, todo traballo gallego, é Nescafé. Non se conoce unha casa onde se toma descafeinado, non se é Nescafé. Pois hai un Nescafé. E dixen eu, hostia, un Nescafé, había tempo que non vía o rollo de Nescafé, que na miña casa o que nos gusta é meterlle ansiedade á avena. Entón, descafeinado non o conocemos. Dixen eu, canto tempo vía que non vía un bote de Nescafé? E dixo eu, hostia, e seguirán dando o rollo este do sueldazo que che tocaban 2.000 euros ao mes para toda a vida. E giro así, e estaba o rollo de Nescafé sin a pegatina. E dixo eu, anda, carai, unha de dos, oulle que eu, alguén acolleu, non vamos a sospechar. E vou á alacena, que hai unha alacena con máis cousas aí guardadas, para cando se acaba, repoñer. E hai ali máis Nescafés, e había 3 ou 4 Nescafés que collo así e dixo, anda, pois nin junta a pegatina do soldazo. anda alguén pola empresa adiante, collendo e roubando as pegatinas para participar no sueldazo para toda a vida de Nescafé. Pareceme maravilloso. E pareceme unha inteligencia suprema, porque ti vas á empresa e participas neso, e depois toca o sueldazo para toda a vida e non tens que volver. É lógica pura e dura. Moi ben. Non che parece espectacular? Parece moi espectacular. Déchelle moito bombo ao que é mangar de toda a vida, pero bueno. Pero mangar, por que che toca o sueldazo? Sabes o que creo que pasa na tua empresa? Conocendo como son as empresas do sector no que traballas ti, que seguro que a jefa de todo está aí dicindo cando compredes Nescafé, tarjetitas pa aquí. Pa mamá, que tamén é o que está pagando todo. É para que non lle toca a ninguén, deixo o traballo. No, porque é unha persona millonaria que di eses 1.000 euros ao mes tamén me gustan a min, pa min. O rico nunca se me farto. No, Nin o rico nin en África. Son unha cosita que... A mí parece unha maniobra estupenda. A verdade é que sí. Hai que laprar todo o que poidas no... O sea, no chai, aparte que é como arte, podía lo coller en calquer sitio, no supermercado ou en calquer sitio. No, eu quero roubar o soldazo. Hostia, pero no supermercado ten o que comprar. Por qué? Pasa ali, joder, as pegatinas e arrancas. A ti está na cabeza. No, porque terá un código por dentro, non sei, oye. Que código? Ai, se el gerro ou alguna vez. Necesitas un ticket de compra. Hostia, vaya choiazo. Logo sí que foi o jefe. Se descubriu el pastel. Non, home, porque ti robas os do traballo, os 8 que hai, mételos e depois compras un bote ti para a casa e con ese ticket... No ticket non pon que bote, Me entendes? Eu vou agora ao choi vou aí a un supermercado vasco, ao Trotsky. Vou ao Trotsky, arramplo con todos os chochos do Nescafé e depois compro un. E depois, se me toca, teño o ticket de compra. Non hai que facer, pero se non quixera facer... E ti dándoche tanto a cabeza para estas cousas, como eres tan pobre, tan inútil? Porque a mí non me... Eu son boa persona.
Úsalo para o ben. Eres unha boa persona. Non usas para o E mal. ademais que hai que ir hasta o supermercado e me cago en Dios. Bueno, ti que vas contar algo ou ainda non? É que queres que conte? Eu sei. Que non se estou dicindo que non me pasou nada. Pois mira, eu antes de que viñeras aquí a tocar os collóns a mi santa casa, puxenme a facer plan de temporal, plan de Herminia, que é sofá, mantita e Netflix. Moi ben. Entón, empecé a ver unha serie, pero quero mandar un mensaje, quero mandar dende aquí, dende todo mal, unha mensaxe a Netflix. Porque ti sabes o que está facendo Netflix? Se descubriu el pastel. Se le dio la vuelta a la tortuga. Eu aquí vi o que está pasando, macho. Que está pasando? Está pasando que Netflix ofréceche un catálogo de cousas que é unha porquería. E ti nada ves porque é unha porquería. É que fixo Netflix cambiarlle a foto de portada a todas as series e películas para que penses que son novas e as vayas a ver cando son a mesma porquería de antes. Está facendo Netflix esa trampa. Que che parece? Pareceme que hai que ir hijo de puta. Porque pola portada máis ou menos é como cando che comentan en Instagram, que pola fotito máis ou menos xa sabes quen é, pois cambian e dicen, quen é este fulano, me cago en Dios. É que é como cando o teu ex vengan de ti e che di, ai cariño, que cambia mucho. E, hostia, ti que faz? Non lle des outra oportunidade, joder, es la mesma mierda con outro jersey. Xa, pero... Quero dicir, venche o teu ex con un jersey nuevo e dixe, cambia mucho, cariño, soy unha persona nueva. No, eres la misma, eres lo mismo. Non o estás entendendo. Non o estás entendendo. Netflix o que vai é, Netflix é o teu hermoso. Vai á casa, deixa bigote, pon un jersey e dixe, hola, son Carlos. Estás querendo engañar e colada como, teño cousas novas aquí no meu catálogo. E ti, un momento, isto de machos alfa, eu creo que isto xa dixera que non quería ver. E agora de repente hai outra foto con outra tipografía e diste, ai, non ver isto, é unha nova. E aí onde te quere joder. Sí. Sí. Pois está facendo eso, Debe estar facendo do irmán gemelo. Non, son un irmán gemelo, non tiene nada que ver, ni nos levamos. Netflix son un hijo de puta. Netflix todo o que sea ganar cartos, moi ben. Ahora, ética e filosofía do dereito. Algo, non sei se fixemos a mensaxe esta, pero podemos volver a repetila. Claro, volver a repetirla, que trabajó en Land Rover, lo aprendió bien. Coño, así é como se ten 15 anos un programa, joder. Sí, madre mía, no te madre, ya me está. Como se aguanta un programa, logo non se repiten as cosas. Bueno. Outro mensaxe para Netflix. Que cando as películas empezan, que non sei se falamos ou non, pero vou comentar. Cando as películas empezan con aí unha biografía, unha sinopse. As películas empezan, non? Non, as películas, vas aí á película e hai unha sinopsis. Cando estás vendo o catálogo de Netflix e clicas nunha para que a ver de que vai. Non falo igual a caso, mellor. A verdade é que é bastante irregular. Non se quería cortar, pero... Ti clicas nunha película e sale chalí de que vai. Aí, hasta aí todo. Aí sí, ese jallero. Vale, sale chalí de que vai. E de que vai. E pon chalí unhas letras. Que xuntan palabras. Que xuntan palabras. Que fan frases, que fan un párrafo. Correcto. E di, unha mujer muere tras asesinar a toda a súa familia. E por aí de abaixo ponche, comedia. Ai, que ao mellor asesinou a chiste. Me cago en... Sabes, é un tipo que vai pola calle e dá... E mataos a todos a chiste. E te parece normal? Non. Pero é que comedia en Netflix. En Netflix, comedia é... Sale o corazón pola boca a alguén. Non, comedia, risa, Pois estou moi defraudada. En Netflix... A miña relación con Netflix está indo realmente mal. E mira que era a miña relación máis larga hasta agora, que xa levábamos 3 anos xuntos, pero xa me está empezando a tocar os xa porque era tan larga, porque estamos para ir a Isla de las Tentaciones. Era moi larga porque dabas pajando, pero vamos a facelo na vida real, a ver que tal che vai. Sabes que Netflix puxo en comedia It. Non me jodas. Que salía un payaso e dixeron, isto é comedia pura. Nada, ben carallo. Sabes por que non poñen comedia en Netflix? Por qué? Porque para facer unha comedia hai que escribir uns chistes. E iso hai que pagarlle á xente.
Eles prefieren dicirlle a ChatGPT: a ver, fai unha historia aí dunha que se deixa co mozo e despois vai pola Riviera italiana nunha vespa e encontrase con un escritor de novelas, que sempre se encontra con un escritor de novelas que dixo: eu non me encontrei con un escritor de novelas en mi puta vida, non lle poño cara nin a Manolo Rivas, e estes tipas van na vespa pola Toscana e atopase sempre un escritor de novelas. E cago en Dios, de onde salen? Claro, tanto na Toscana, claro, non ven a Florida para nada. Ou nunha caballita del bosque. Van moitos escritores a unha cabañita no medio da montaña a neve. A zumbarse as que topan na Toscana. A escribir. A escribir, sí. Por que non se escribe ben nun piso aí no río? No río, na calle do río. Sí, nun horro, carai, se chama vendo ratos. Non é bonito. No meu río non hai ratos. Non hai ratos no teu horro, por logo non é un horro como é unha culebra. Entón, claro, como as crías. Bueno, caso. É como Xavier Pantoja. Claro, como as crías. Bueno, total, vale, nada. Non me che dicir que non é como Isabel Pantoja porque Isabel Pantoja non come as súas crías, pero sí que é verdade que tamén. Vouche contar un contenido. Vin aos brasileños que fixeron unha cousa graciosa. Brasileños? Brasileños. O brasileño gusta-me a min. Hai caipiriña. É a caipirosca. Que leva a caipiriña? Caipiriña, eu sei o que leva a misa, e sei que me gusta. Que carai. Tampouco me sei de que está feito o cuerpo humano e é chupunel que dá gusto. Que facían cancións con nombre de futbolistas. Non me jodas. E dixi, eso é difícil de entender. Sí, entonces vamos a facer uns exemplos. O sea, que vas a cantar cancións con nomes de futbolistas. Sí, é difícil de entender. E vas cantar ti en directo? No, fixen un playback. Pidinlle a Pili Pampín que gravara. Non podíamos chamar a Ortiga que nos metera un rever ou algo. Se chaman por Ortiga e mete un rever a isto, temos que cobrar a entrada. O rever non é gratis, Bueno, a ver, como é a canción. Pero primeiro día a canción, por si acaso cantas regular. E non se reconoce a canción, que canción vas cantar? Sí. Vou cantar a da Pantoja. A Pantoja. A da Pantoja non, home, que para mí son todos mismo. A de María del Monte. María del Monte. Tan canción María del Monte. Sí, a que ten a de... Ai, salta la rana. No, home, salta la rana, ole. Cántame, cántame por el camino y a la sombra de los pinos yo te canté. Vale, pues entonces... Teño as mellor dudas de que sea así, pero vale. A miña versión é así, a miña versión é así, a original é que será así, porque eu vine a partir desa. Lo invadé, me dijiste lo invadé por el Firmino y a la sombra de Luis Figo en Golo canté. Ole! Que quedou ben, ou non? Se non entendí unha palabra. Un vocalicei. Que é Golo? En Golo canté. Que é Golo? Un futbolista que se chama Golo. De que equipo, Dios mío. Era do Chelsea, ahora xa ojalá por Arabia ou por su puta madre. Non te sorprendas de algo que se dá igual. Podo continuar? Son un nombre moi raro, sí, claro, que vas cantar agora? Ahora vou cantar... Podo facer eu como se fora Risto Mejide? Preferiría que non te puñeras aquí a follar a unha quinceañera, pero adelante, se te apetece. Bueno, eu cando vexo algo que me gusta, le doy al botón. Entón non lle vas a dar nunca. Elegiches mal, Vale, a de Rafael. Mi gran noche. Pero ti sabes... A noche foi a da comunión. Supoño que será esa. Rafael andou facendo moitas cancións, ou que? Coño, mi gran noche, fixo a canción de Aquarius. A do Aquarius. Aquarius. Eu creo que era Acuario, e Aquarius pagoulle para que a modificara. Non me jodas. Te jodo. Amigo, hoxe se me están caindo todos os mitos. No, que se está caindo é o teito, que hai unha joterazos. A verdade que sí. Vale. Pero cal é? Mi gran noche. Sí, home, la de que pasará, Vale, que vale. misterio habrá, puede ser mi gran noche. Dios. Pam, Ti- pam, pam. Vanche chamar para recantos, ten cuidado. Bueno, vai ser un pouquiño millor, a ver se así non me En recantos van por abaixo. A ver quen canta mal barrino. Bueno, non vamos a ir por aí. Vale, vai a de mi gran noche. Mi gran noche. Con futbolistas. Mi gran noche solo con futbolistas. Es mi gran sueño. Vale, vai alá. Veña. Que Mosala, que Lautaro habrá, puede ser mi Laporte, y a la minja mal ya mi vida sabrá, Arnold que no Phil Foden. Rimo regular, pero está bastante Dios, para min, ahora mesmo é como se falaras en tailandés. Pero puñemos a foto despois dos tipos. O si, búscalas ti.
No, contratamos un chol de 20 anos. Va, eu creo que xa estou entendendo como vai o tema. Sí? A ver, podo intentar facer un? Veña, dalle. Eu estar sinto tío canción moi vellas. Ah, sí, porque son así que conoce todo o mundo. Eu vou ir a unha canción de Karol G. Fantástico, eres un premio, vai entrar. ¡Coño! Tenemos aquí a Karol G para ti. Que isto non é Telecinco, joder, canta. Pensei que ahora me iba a salir por detrás e iba a empezar a cantar comigo. Aquí che va a dar un coño contigo que vas cantando a miña canción mona. Hai que pagar dereitos. Non habrá que pagar dereitos por eso. Espero que non. Non cantamos tan mal Que non... non hai ningún tono. As gai non reconoce que é a No, canción. non reconoce. Eu vou cantar a Karol G de que hubiera sido si tuviera... Bueno, esa. A que canta a Belén Esteban. A de Belén Que sabes por A de eso. Belén Esteban, bueno. Diste que as túas non rimaban. Vas bailar. Que hubiera Arsenio, si antes tuviera Montolivo, seguramente estarías Bernardo está con Figo, no con Rodrigo, sino como Ortigoza. Estralarse me pone peligrosa, por un Ronaldinho hago Javier Espinosa. La pava suya me pone Barbosa, e aunque es ya niña, ¡ey! Moi ben. E non seguín co estribillo porque non me aparecían máis futbolistas en internet. Acabaron. Cheguei ao final. Tuve que dicir a Google, ponme nombres de futbolistas. Moi ben, Que che parece? Vou che preguntar quen é Ortigoza. Ortigosa. A que me pone Barbosa. Non conoce ni uno. O que me jodeu foi La Pogba. Ese que é francés. Sí. La Pogba. La Pogba. Se lo dicen como si fuera un travesti de RuPaul, sabes? La Pogba. De RuPaul. La Pogba. Que son drag queens, unha drag queen como a de RuPaul, sabes? La Pogba. La Pogba. Me eliminaron a La Pogba esta semana. Bueno, tiras algunha máis? Sí. Veña, a ver. Vou cantar a Macarena, pero Macarena. Hostia. dándolle o toque, xa verás. Vale. Pero é a Macarena. Máis ou menos. O que eu creo que é a Macarena, vai. Dale Luis Díaz a tu cuerpo, Scott McKenna, que tu cuerpo es para darle Luis Díaz y Carlos Vela. Dale a Luis Díaz a tu cuerpo, Scott McKenna, Scott McKenna. ¡Ah, Kraft! Que é un que salía con Gigabu. Ah, está ben, está ben. Moi ben. Non sei se iso ten sentido, pero que sei, eu vi en internet e está gracioso. Tens un juego máis? Bueno, vou cantar a de Sufre Mamón. Ah. Sabes a canción de Sufre Mamón? Sufre, mamón, devuélveme a mí. Sí, é o que pide meu pai xa para nas festas. Ah, pides a canción? Ese tipo de cancións, sí. Non lle gusta divertirse ao teu pai. E di, Sufre Ramón, perdón, Ramón. Hai un Ramón. Tamén agora no Madrid, pero non era isso. Sufre Ramón, devuélveme a mi pita, o Tellus Bellingham, entre Stoikov, rica, rica. Hai un xogo que se chama Rica Rica. Sí, parece ser, pero de segunda paraguayo, non sei onde é ese. É que non atopaba nada que me valera. Hai un xogo que se chama Pita tamén. Sí, ese é do Lugo. Do Lugo? Por aí. Non, que é do Lugo. Do Lugo. O xogo no Lugo, non sei que. Non me fagas moitas preguntas, porque eu tampouco sei moito. É onde venho a buscar. Moi ben. Isto foi o que se me ocorreu toda a semana. Pois... Estuveches entretenido. O que vou aproveitar é todo o conhecimento que eu teño de fútbol, vou trasladar aquí nunha nova sección. Ah, vas meter unha sección de fútbol? É unha sección de fútbol. E vas meter os futbolistas? No, Non me eles tens interesa. que ir buscar ti ali a... Chantecler. Onde irán os futbolistas? Eu non sei, macho. Onde irá? Estás cansado de buscar. Eu miro que ando a cachear por eles, caralla. Non teño nunha forma de que me cacheen eles a min. Seguro que en Vigo En hai Vigo. unha discoteca só para futbolistas. No, que os do Celta son todos moi centradiños. Sí, ti crees? Eles E agora esta historia que nos teñen contaron. anillo de castidade. Sí, de castidade, sí. De que... É un anillo destes cos que pagas. Van pola discoteca e ya pagan co anillo. Que historia nos contaron? Que ya Juan por un momento andaba defendido a moto do borracho que estaba, non podía ir para entrenar. Como que ir levarlo a nai dun tipo.
Ese é o capitán, ese é o responsable. Esto yo cuido de vos, despreocúpate. Ai, que bueno. Bueno, vanme contar a historia Vouche de... contar Como se historia... chama a sección? Espera, coítame. Veña. Vouche contar a historia de fútbol. Que pasa? Non che vou explicar aquí como funciona o 4-4-2? Prefiero. Porque non che importaría. A non ser que sea unha promoción en cubatas. Vouche contar as historias de fútbol de atrás, do cotilleo. Esa me gusta a mí. Das cousas que pasan nas que hai morbo, nas que hai Eso me gusta. personas así interesantes. Hoxe, en Copa de Balón, Ever Banega. Porque se Quen chama é este Copa de Balón? Por que chama Copa de Balón? Porque é unha copa de ganar un balón, pero tamén é un cubata. Dios. Es que non doi puntada sin hijo. Dios, que fe... Dios, tuvo 15 días para pensar isto. Bueno, ven. 15 días, levo 2 anos. Ever Banega foi un xogador de fútbol. Sí. Era un 10, típico 10, reconvertido a 8, que xogou no Valencia, no Sevilla, en Boca Juniors, tamén. Eso non lle importa a nadie. Era un chavalito que chegou a Valencia, Sí. cos seus, eu que sei. Tamén, a verdade é que puden haber mirado na Wikipedia 4 datos tontos para non quedar mal, pero bueno. Tampouco hai necesidade. Con 20 anos chegou a Valencia. Sí, jovenzuelo. Un polluelo, era un polluelo. O primeiro que nada máis chegou a Valencia e tal, Ever Banega, tal, este é buenísimo, este tal, bum, pam. Por que se fixo famoso? Porque subiron unhas imágenes súas masturbándose na webcam. Que non é que collera a webcam e se correra a cara dela, sino que estaba facendo sexo a distancia. Sí. Desto de ponte ti aí a tocar as tetas e eu zumbo a O banana. sexo que tes ti toda a vida, que... Solo que non hai nadie do outro lado da webcam. Sí. Máis distancia imposible. Efectivamente. Entonces, colleronlle un vídeo, subiron a internet del. Houve moita polémica, eu tampouco lle vin, porque non ten nada de mal. De todas as cosas que fan os futbolistas, que te faga la pena, parece meia máis sana. Si, mira, si levan preso a xente que se fai a masturbación diante do ordenador, ti tiñes que estar en Chirona, onde vai? Eu tiña que estar nun gulag en Rusia. Bueno, a ver. Entonces, eso Non foi... viñamos a falar de ti. Viñamos a falar de Ever Banega. É verdade, Ever Banega. Banega. O seu primeiro nada máis aterrizar en España e me dicir en Galicia, claro, lo tengo tan dentro. Chus piches más. Eso foi Ever Banega, a súa entrada criminal. Sí. Despois foi que a selección sub-20 de Argentina a un hotel e pillaron destrozada a habitación polas cámaras. Que fixo esta de... Bueno, pudo ser calquera. Me que temos as cámaras. Dios, E sales ti. a tecnología é o super enemigo. Ese é un problema cas cámaras. E agora vamos co hit de Ever Banega. Veña. Xa, isto era para poñer en contexto de que vemos que é unha persona Pensei que a historia era... O sea, No, que é unha persona que non... Bueno, Que non para quieto. Eu que sei, que a mellor tiña unha enciclopedia e os Teletubbies e dicía, vamos os Teletubbies. Por lo que fora. Ever Banega un día, indo para o entrenamiento, ve o coche e di, hostia, tamén vai-me chegar a reserva. E é bonito que un futbolista ande no coche na reserva. Vou parar aquí na gasolinera. Entón, Ever Banega para na gasolinera, baixa do coche, pasa por diante do coche, olvídase de puñer o freno de man e atropellas a sí mesmo. E parteu a tibia e o peroné. E coxeu unha baixa que ni na virgen. Que ti imagínate que eso se puidera facer. Pasaron yo al colímetro antes de coxer o coche. Sí, non tuvo problema. Imagínate que te puidera facer eso, que te puideras atropellar a ti mesmo pa a baixa. Estaba a finsa desierta. Non había ni gen na máquina, tanto atropellaronse todos así mesmo. Pois claro, tin calquera outra profesión, dinche eso, e dime, usted está de despedir. É que vou a mutua e dixo, mira que me atropellei a mí mesmo, non me dan a baixa. É que se deran baixas por ser gilipollas, Miguel Lago non podía estar traballando. Ever Banega. Ever Banega atropellouse así mesmo. É que é hora que é desta Ainda cobrou, persona. ainda que seguiu cobrando. Ese é un genio maravilloso. Ele non fixo querendo. A ver se non é tontísimo. Bueno, eu sospecho que... Ás 12 da noite ten que estar na casa por contrato. Ás 12 da noite, poñenche eso... Poñiche hora como se fora... Ai, Dios mío, a mí xa non me valía a pena. Por qué? Si me fan firmar un contrato que ás 12 teño que estar na casa. Sí, ti emborrachaste polas tardes, que máis te dá? É verdade. Pois nada, que o pillaron, fixeron soplar e dou positivo. Ever Banega, eso non é absolutamente nada. Non. Entonces, Ever Banega, cando estaba co tibia o peroné roto, iba a recuperarse no coche.
Porque el parecía que caminar unha tibia para conducir non é necesario. Eso acórdame a que miña irmá... Bueno, unha persona que non vou dicir que é da miña familia de sangre, tuve que ir a recuperar puntos. Foi un rollo deste de recuperar os puntos do coche, porque sempre aparcaba mal, entón quitalle todos os puntos por aparcar mal. Entón foi a recuperalos e había un tipo que iba ás clases de recuperación de puntos en coche. Non está mal. O mellor tiña 2 e quería recuperar máis. Non estaba a 0. Non era eso, non. Bueno, home, eu que sei. Bueno, Hai sí. quen vai ao juicio porque lle quitaron o carné conducindo. E os policías ustedes se creen que somos estúpidos. E eu dixo que non querían que estuveran na porta esperando. Bueno, pois a Verbanega iba no coche e tal, un Ferrari destes de muchísimo tipo, pola autovía aí do Barbanza, ardeulle o coche. Como? Ardeulle o coche? Ardeulle o coche. Que faría, Como iría a Verbanega? Para que lle arda un coche deses? Igual tiñas sexo a distancia e o freno de man non estaba posto. E tiña... O sea, xuntou todo sin un, sabes? Claro. Pero bueno, vemos que a Verbanega masturbase, atropellas a sí mismo, ele é malo pero contra sí mismo. Sí, Faise todo a él mismo. El solo, se ele se lo guisa, el se lo come. E este é Verbanega. Bueno, o home conocido por atropellarse a sí mismo. Moi ben. Pois temos que traer unha foto, creo eu, poñelo aquí que andaba beca. Non Non fai falta. Isto foi Copa de Balóns. Adelante. Vamos a facer un consultorio. Mensaxes que nos mandaron persoas chicoritas. Porque poden ser persoas que non son chicoritas, neste caso son chicoritas persoas. Non sabes? Bueno, é que nos mandaron unhas consultas para que solucionemos os seus problemas e posiblemente tamén a súa vida. Adelante. Cousa que creo que este non é o sitio, pero bueno. Vamos ca primeira consulta. A primeira consulta di: o meu ex invitoume a ir a cear a unha churrasquería. Non quero volver, pero quero comer churrasco, que fago? Eu aconsello sempre vaite comer o churrasco sola. Quítate de problemas e sácate de tentaciones. Porque ao final vas comer churrasco e acabas comendo criollo. Porque donde hubo llamas, Charmander quedan. As cousas quedan, Bueno, parecido. Bueno, Eu aconsello bueno, que... vaite comer a ver se dá por churrasquerías. Eu entendo que a tentación dun churrasco gratis, eu tamén piquei no churrasco gratis moitas veces. Sí. Xoguei ao fútbol moitos anos por culpa do churrasco gratis. E sei que faiche máis daño do que che presta. Entón, tío, que está dicindo que non vaya. Eu digo que non vaya, e aparte, a larga saleche máis caro. Vale, eu que dixo é que lle pode dicir, veña, vamos a comer o churrasco. Quedas, dixe, quedamos ás 9. Ti vas ás 8, comes o churrasco e cando el chegue ás 9, dixe, estés en el sitio de sentarse, voy ahora al cuarto de baño un minutito. Vas al cuarto de baño e te vas e le dejas deixalle a conta, deixalle para que apague ele e ti xa comeste o churrasco unha hora antes. É moi boa técnica. Hija de puta, pero é moi boa técnica. Xa depende como queiras quedar ti. Depende do que che fixaron, mellor está merecido. Por que ex? Quedamos tal. Claro, porque ex. Ah, porque ex. Claro. Se che roubou a retroexcavadora, Depois va polo... Pois, faz eso, come o churrasco e cando el chegue a hora pactada, La hora pactada, la hora bruja, dixe, ai, vou ao cuarto de baño un momento. E vas ao cuarto de baño e depois marchas. Vas a seguir polo... E te comestes, pasa que cenar ás 8. Bueno, pois... Queda con el ás 11. A verdade que se me foi a pinza. Quedas ás 11, que dixe que tens moitas cousas que facer. E ti que eres unha persona sin escrúpulos. E se xa se aproveitas e vas con outro, e dixe que ten que marchar un pouco antes e que pague los dos tres, non me que se van a pagar. Bueno, Igual a pasarse, ao mío. Depende do que che depende do que te fixer. fixer. É que nesta vida non é todo blanco ou negro. Claro, claro. Hai unha escala de grises para la mala leche. A verdade é como son os ex, que tentadores. Verdad? Churrasco. Saben moi ben con que... Quedamos para falar. Quedamos para falar. Quedamos para un churrasco. Ai, cabrón. Porque de quedamos... Sabes o teu punto débil. Quedábamos para churrasco, hai unha palabra que me encanta.
Xa te sale un 50-50. Quedamos non me gusta, pero... Pero un churrasco me cago en tal. Dios, a ti que che teñen que ofrecer ofrecer para que vayas. Para que vaya a donde? Imagínate que tú veras mozo que me teñen que ofrecer? bordexa, o sea, que hai que imaginarse moitas cousas que Que teñas me mozo. teñen que ofrecer para que quede a comer con un ex? Sí. Un ex. Si me ofrecen un ex, eu quedo a comer con ele encantado. Non, home, pero non hai nada neste mundo que... Chío! Como? Por calquer cousa. Teño unha de Chetos Pandillo, unha Coca-Cola de 2 litros fría, aí voy. Pero vamos, con Bin Laden. Como, Chetos? De cale? Pelotazos, bueno! Churrasco, aí voy. Sabes que pasa? Eu non me podo pillar en situación porque normalmente o ex, hijo de puta, son eu. Pero ti non me invitas a nada. Non carallo. No, pero se nos puxéramos en situación, imagínate que estuvestes con Beckham e deixástevos. Ai, non me fagas pensar en Por culpa túa. Ainda por riu, non creo que pasar eso. Si, home, si. Como pode... Falábarlle todo en gallego e ele non entendía unha palabra. É verdad, quero lle máis ao gallego que a Beca. Non quero nin ti. Porque non sei falar inglés, se non dáballe polo cu ao gallego. Que che terían que ofrecer? Para que volveras aí coa esa... Para que volve... Para quedar un día. Hostia, pero que me estás partindo da base que é Beckham. Pero é o Beckham de Boiro. Un tipo moi guapo, verdad? Que algún Beckham de Boiro, verdad? Que me teñen que ofrecer? Que che ten que ofrecer, que che ten que dicir, oye, vente que facemos esta actividade, e ti dis, mierda, teño que ir. Tostadas de aguacate e moscou mule. As dúas xuntas. Pero Desayuno e cubateo a la vez. Si me ofrece un desayuno e un cubateo a la vez... Pasa que non vai dar acertado agora. Amigo, a vida é dura. E non vai ser, non existe local que tenga esas dúas. Ten que montar en un bar, e como yo cumplir. Eu o que quero é un almorzo con cubatas. Eso é o que quero. Si me dá eso, vou de dentes. Almorzo con cubatas. Son as dúas cousas que máis me gustan E se deste te mundo. trae unha galleta María e un Barceló Cola? Non me vale. Non, entón non é almorzo con cubatas, señorita Sibarita. É o meu almorzo cos meus cubatas. Si non sabemos isto a estas alturas. Que carai sei. Pois eso. E que é un moscou mule? Un moscou mule é unha cousa que descubrín hai pouco que é maná de los dioses. É vodka, un Gallo chorrito, de Moscou? un chorrito de vodka, bueno, un chorrito, un chorritazo, un chorritón, depende de cancho faja. E despois botenlle como algo así tipo ginger ale, unha movida de que che sabe como a xenxibre. Ginger ale? Sí, que é Que era o como... cantante de OBK. Como te explico eu que é iso? É unha... como a kombucha, pero con moito azúcar. É como unha cousa así gaseosa. Agua gaseosa, que llevou tan gaseosa ao con vodka. gaseosa con sabor. Gaseosa con sabor. Sí, O sea, feijó de limón. sí. É con moito azúcar. Un cubata de vodka de toda a vida, está bueno. No, pero que pasa? Que chamanlle moscou mole porque lle meten un pouco de menta, sabes, collen a menta, o tallo inteiro e metenlle ali, e metenlle unha rodaja de pepino. Ostra. É que me gusta a mí máis con pepino, nada. Entón, claro, con eso, Con e eso, poñen claro, Carla. e non cho poñen en vaso de cubata, Ah, non? non cho poñen en copa de balón, Tiran non cho cho por riba. poñen en ojalá, poñen cho nun vaso de cobre, me cago. Ou nun alambique. Nun alambique. Vaya, carallo. Nun alambique pequeno. Donde poñen cubatas en alambique? Que eso me interesa. Como te a mí. quedas? Quédome ansioso por probarlo. Ai, pois, se lo recomiendo a todo el mundo. Moscou mule. Entonces, Moscou mule. esta chica... Moscou mule, que se diría en Dodro, Moscou mule. Moscou mule. Entonces esta chica que nos di, vou comer churrasco con bebés ou non, te dirlle, vai te tomar un moscou mule, tan tranquila e vive la vida. Sí. Despois de irse nada gratis con todo. Bueno, esta persona quedou arreglada. Eu creo que non, pero bueno. Como que non? Suerte na vida. Vale, seguinte consulta. Ajá. Vai de ex hoxe. Vin ao meu ex de festa e agora está moito máis delgado. E viste mellor. E está máis guapo. Debería volver con él. Trampas que nos ponen en la vida. Ei, como é a vida, Dios mío? Que? Non le eches con pregunta.
Dixeches, debería volver con él. Porque eu é o que faría. Debería volver con él. Debería volver con él. Non me move la cabeza, entonar ben. Non é, debería volver con él. Debería volver con él. Debería volver con él. Por que te pos nun teatro aficionado? Debería volver con él. Porque me estás obligando a decirlo de buena forma. ¿Usted quiere que representemos esta obra en los mejores teatros de la capital? Debería volver con él. Me cago. Esto é como a teoría de la gravedad. Isto é como a teoría da relatividade. Isto é como que o mundo foi evolucionando hasta ser ti. Son teorías irrefutables, como a que vou dicir eu agora, que é que cando ti te deixas co teu ex, o teu ex dentro dun par de meses vai estar máis guapo e máis cachondo do que estaba contigo. Eso é matemática pura e dura. 2 más 2 son 4. La gallega está en el número 3 del mando. Son cousas básicas. Eso vai pasar, e ti cando vas deixar, tens que ser consciente de que dentro de que valo deixar, vais notar ao gimnasio, vai deixar de comer criollo e vai deixar de erutarche na boca. Ai, iso agradeces. Non se agradece. Que che deixen de erutar na boca así. Ai, eso sí. Pensei que dices que se agradece que che notaran na boca. Vai deixar de facer ruido ao masticar, vai deixar de usar pantalóns pitillo de color branco e vai poñer os que están de moda no Zara. Eso todo vai no facer. Por qué? Porque os ex están a joder, nada máis que a joder. E van facer todo o que ti querías que fixeran cando estaban contigo e vanse poñer millor. Eso é así. Vale. Es tú que lle arregla esta rapaza. Que lle arregla, que lle den polo. Me cago en Dios, tú eches aí 15 anos dicindo que logo non xera vou ir ao gimnasio 15 minutos ao día, aunque sea. Ou 15 minutos á semana, pero levántate un pouquiño. Non sei que, non xera ben cortar o pelo, non xera ben non sei que. Ti estás aí dándolle consejos para ti alegrarte un pouco máis a vista. Ou canto menos estás dicindo, por favor, dúchate. E non se ducha, de repente deixalo e empezas a duchar todos os días. Como? Carretera, A mí non me joder. Non, a mí a terca non me gana nadie. Ese é o meu consello. Chapó. Tes algo que añadir? Non. Eu só diría que é un pouco como o que fan as empresas. Por exemplo, eu tiño unha pantalla do ordenador marca LG. Non digas marcas que... Sí, que canta pa mal podemos decir. Vale. E entonces deixou de funcionar. De repente, sin levar golpe nin nada. Entonces, eu que digo? Eu non vou comprar unha nova pantalla LG. E ora se LG saca un modelo moito mellor, moito tal, e que pon ali agora non se apaga aos 2 anos e deixa de funcionar ainda que non leve ningún golpe. Eu que vou facer? Comprar a Samsung. O que non lle vou dar máis cartos a LG. Tu viche a tua oportunidade, fixeras unha boa pantalla de primeiras. Ahora, que te fodan por detrás. Claro que sí. E iso de andarse poñendo guapo cando te deixan, eso está feo, Está feo. Eso está feo. Eso está feo. O sea, te has feito un escombro. E ti dache igual estar feito un escombro. A mí me parece perfecto que te dé igual. Pero deixache a chorbita. En vez de poñer ben. No, hai que empezar a poñer ben antes, buscar outra e deixar un problema. Por favor, un pouco. Por favor. Non me será de verbanega. Un respeto, coño. Creo que está contestado. Creo que sí. ¿Cuál era la pregunta? ¿Debo volver con él? No, no vuelvas con él. Nunca. No, de feito, chama, yo te digo que vas. Hoja de reclamaciones. No. Houve aí unha cousa, claro. Quen deixou a quen? Da igual. No, porque se deixaches ti, a mellor é como, estás polo cu. Ahora estamos polo cu, pero mellor, a ver. A ti ahora deixate becan. Que por que me ten que deixar a min becan? Pues el que aguantes, sabes, son de mundos distintos. Ele é ser. A mí non me importa ir allá as Nespras ali, que tengas Nespras ali. Ele é ser. Ser? Ser. Que é ser? La cadena Ser. La cadena de radio, Sir David Beckham. Ai, É cabaleiro da Orden Británica. como se fora Tamara Falcó, que é aquí marquesa. No, non ten nada que ver. Ah. Ele é ser. E ti eres... Señorita. Ti eres un ser. Pois, se te deixou a ti Beckham, e ti diste, ahora vas te cagar, hijo de puta. E poste unhas tetas hasta Zaragoza.
E peina o pelo de puta madre, pasme... Que insinúas? Estás insinuando que non teño tetas e que non estou mal peinada? Vou-te meter unha hostia que vas salir nadando. Coita a teoría. Depois cando te vexe becan e diga ai, que guapa estás, e tal, ahora tomas polo cu. Coño, pero esas cousas hai que facelas antes para estar ti ben, e para... Coño, para que tal, non sei que, non sei canto. Pode ser que me convenceras. Que non, hombre, que non! Bueno, Se ti caso. che dá igual todo o que faz durante 15 anos, despois non pode ser que de repente che den a patada e dixas, ai, non estaba ben o que estaba facendo. Non. É verdade. Totalmente de acordo, estou convencido agora. Sí. Resultado? Nunca. Negativo. Somos moi contrarios ás segundas oportunidades. Sí. Segundas oportunidades, non se lle dan, Ahora, nin as series de Netflix que andan a cambiar a portada. ahora vai mandar unha. Deixeino con o meu mozo e comproume un BMW. Volvo con el. Vamos por un BMW, a mellor, aunque sean 3 meses. Que ter máis? Sí. O meu mozo e eu imos comer os domingos á de miña sogra. Xa mal. Bueno, peor é facer de comer na casa. Xa. O meu mozo e eu imos comer os domingos á de miña sogra. E ela sempre me pon a traballar. Axudarlle na cociña, poñer a mesa, recoller. E mentres el queda sentado na mesa comendo rosca, que podo facer? E cando vayamos á de miña nai, como me podo desquitar? Que lle dicimos esta rapaz? Iso é moi típico, Porque claro, ti que lle dis a túa sogra que che di... Non, a sogra nada. A sogra non. A sogra non ten culpa, A sogra non ten culpa se ten un fillo que non lle bota collóns á vida. El que máis collóns queres que lle bote. Home, Que están ali pousadinhos na silla. Por eso levantalos, joder. Me cago en tal. Pero é que ela, que o seu marido tamén traballa, non lle arregla nada. Porque a súa sogra vai seguir mandando. É dicir, eu creo que ela o que ten que facer é mandar indirectas. Sí, veña. Poñela a mesa e dirá, parece ser que manos aquí só temos uns. Non, eu teño unha mellor. Que? Facelo mal. Por exemplo, diche tú a sogra, pon a mesa. E ti, por exemplo, colles, e en vez de servilletas, pos o rolos de váter. En vez de tenedores, pos... Estás confundindo que é unha nai cunha sogra. Tua nai quitaríate e dixerche, sácate que xa o fago eu. Tua sogra, ai, que muller máis inútil ten o meu fillo. Mira, as que tens que poñer son estas. E vaiche ensiñar e vaiche mandar repetilo. Non che funciona a técnica esa que en tua nai, sí, porque te saca e ponse ela. Pero a sogra non te saca e se pon ela. Oblígache a facelo ben. Vale, pois teño unha cousa, unha teoría que é super eficiente, eficaz e rotunda. Que é comer en tu puta casa. Eso non se contempla. Non mandarías ti este anónimo. No, pero pasas menos traballo axudándolle a tua sogra que facendo todo na casa. É que tamén ti na balanza... Non se pode querer todo nesta vida. Eu digo, chiqui... Eu prefiero facer eu na miña casa e pasar eu o traballo e non ter que aguantar a ninguén. Pero para iso non mandaba un mensaje. Eu tamén lle diría, divórciate e a tomar polo cu a sogra malo escombro. Pero ela non, ela que está che poñendo, que fago aquí, nesta situación? Dame algo realista, que poida facer eu aquí agora. Pois máis realista é facelo con unha sonrisa e ao chegar ao coche botarle a bronca ao home. Eso é máis realista, que é o que pasa. É o que non che vai solucionar nada. Como que non? Pero queda máis ben que adiante. Próximo domingo, chegas da casa de túa sogra, das unha patada na porta, sacas un lanzallamas e dices, me cago en San Dios que vos queimo a todos. E vanche dicir, tranquila, ponte, séntate aí e tal, queres un puta mogatina, estate tranquila, queres un cacho de rosca. Quero! Veña! E o teu home vai se levantar e vai poñer a poder todo. Bueno, tamén. Un episodio psicótico a veces soluciona moitas cousas. Soluciona moito. E un lanzallamas xa non che dixo nada. A verdade que sí, E ainda despois ainda faste o churrasco con lanzallamas. É a mellor solución que se me ocurre. Moi ben. No, pero que feo é iso cando vai alguén a túa casa e poñen a traballar e que ti te quedes en plan... Vexo completamente normal. Está feo, home, está feo. Levántate, home, que a rosca non che quita. Veña,
Outra consulta. Vou a ler tal cual a mandou. Vale. No me dejó comerle la cona hasta el matrimonio. Tenía una hija de 10 años. Cal é o problema aquí? Bueno, porque era, non me deixaba facerlle sexo oral, entre comillas, di el, hasta el matrimonio. E tenía unha hija de 10 años. Como que ten que ver, É que tío? para ter unha filla non foi falta un sexo oral. En principio, hasta onde eu sei de fisionomía humana. De feito, non se aconsella. É mellor do outro, entende? Se non vas pasar moito traballiño parada. É que claro, eu, por exemplo, que me follen, sí, sin problema, pero para que me chupen ten que haber unha confianza, non? Ten que haber uns papeles, un algo, andar metendo cousas na boca. Eu a pirola Polo menos un papel de que non hai ninguna enfermedade, que hai desparasitación e todo. Ahora, por exemplo, a chica esta dicía, méteme a pirola o que queiras. Ahora, a boca sabe Dios de onde tes. A pirola non andas metendo, non vas comer pica-pica. Antes, non vas meter a pirola en pica-pica antes de meterla. Sí, pero a boca a mellor vas de comer chourizo. É verdade. E por ostras, que porquería eso. Entón ten que haber unha relación tal, é que é máis personal. Que che coman a cona que che metan a pirola. Eu vexo ben, eu aí fixo moi ben. Ahora está el matrimonio, igual é demasiado, non? Bueno, Igual é desta xente que se casa aos 2 meses de conocerse. Venga, hombre, ahora o matrimonio é un papel. Dache máis traballo dar tan alta a autónomos que tens que mirar os epígrafes e todos, que ir ali a dicir, e este queren estar casados, venga, chapó, aquí te firmo, bomba. Moita quentura, me parece a min. O qué? Tens que ter moita quentura para dicir, vamos mañá a firmar os papeles do matrimonio. Si tens moita gana de comer conas, como digo, tipo este. Non entendi o da nena de 10 anos, non meteu no aí a calzador. No, como que... Ostras, como que... Xa estaba de volta de todo. Sí, non? Vai un pouco por aí, indirecto, entendo. Indirecto. A ver, eu se tuvera un fillo, andaría moi con piar de plomo co tema do sexo. Ese que me pasa o mismo outra vez. É que diste con mucho gosto aquí, carallo, déjame estar quieta. Besitos en la mejilla. Non quero ni micos na boca, non máis que me veía un segundo round. O que pasa é que aquí non hai pregunta, hai simplemente... Contou a anécdota. Sí. Que entendo, Desafoje, que lle gusta a xente desafojar. que entendo que o tipo despois casouse e andaba ca lengua hinchada. Picaron as melutinas? No, caseime. Bueno, eu que sei, hai que respetar cada un. Ou ao mellor, eu dixo unha cousa. Que? A miña teoría personal é unilateral. Igual intentou facer unha vez e non fixo ben. E dixerme, E dixo, ai, é que gostou o matrimonio. claro. Depois xa toda amarjada xa me dá igual. Pero ao mellor era unha excusa porque non lle gustou. Pois non andar con excusas, empecemos a decir as cousas claras. Mira, que estalo facendo como se estuveras comendo un calipo. Que ten de malo. Pero bueno, Creo que todas... amiga, date cuenta. Amigo. Amigo, en este Creo caso. que todas se solucionaban con sinceridade, porque a primeira, vale, vou contigo a comer churrasco, pero non quero volver, o que pasa que me apetece o churrasco. E a mí ele dixo, veñame, por comer un churrasco, pago tú aí sin problema. No, nunca é só un churrasco. Por eso se fixo a gente vegetariano, me parece a mí. Non vou caer máis na do churrasco. A que vas facer? Non comer churrasco, porque outro é imposible. Siguiente consulta. Estar con un home alto cámbiache... Leche en plan, estar con un home alto. No, perdón. Estar con un home alto cámbiache a perspectiva de vida. Ahora xa non me serven os de menos de 1,85. Que podo facer? Que compro uns zancos. E ao que vexe que lle gusta, poños e ala. Xa ten un 85, un 90, deu que... Como Sarkozy. Eh? Sarkozy que dicían que usaba tacóns. Ese era o Fari. O Sarkozy español. Bueno, pois... claro, iba a dicir, non xa saleu con un alto e agora todos se parecen pequenos. Eu... Por nada, ir moito a partidos de baloncesto e Sí. cunha botella de vodka. Darlle con ela na cabeza ao pivot e levar para a casa arrastrado por unha No, pata. en plan, quen quere un cubatilla? Pero ter que ir a partidos de baloncesto. Partido que onde máis xente alta tamén.
partido de baloncesto, tiendas de escaleiras. No, claro, esos serían pequenos. No, al revés, claro. Empresas de pintura. Porque son tan altos... Os pintores eran altos para chegar ao teito, digo eu. Claro. No, bueno. Bomberos. Os bomberos son altos. No, En medicina, o que ten que sempre din que está a nota moi alta. E para collela terán que ser altos eles tamén. No, a ver, o que pode facer é pasar un mal trajo de un día salir cun pequeno. Un mal trajo. Gracias. Como un home pequeno, digo, che, gracias. Que pase ese mal... Para ela é un mal trajo, para mí non. Eu poño cancelas o amor. Pero para ela é un mal trajo. Sin preservativos. Entón, o que tens que facer é pois salir cun pequeno un día e despois todos os que sean máis altos vai parecer millores. Eso é lo bueno de salir tamén con gilipollas, que despois un pouco que che traten ben xa che parece... É que os saltos solo lle vexo problemas. Ai, sí. Sí. Baten con Vas facer todo. aquí apología ahora. Baten con todo no supermercado. Teñes que andar abaixando para entrar no coche. Bueno, se ela está contenta con o alto. Pero Aquí esos son os problemas altos- para a persona, non para ela. Eu os altos teño moito asco, porque sempre ligan un montón. Sí. Con ser alto, chegan á discoteca, cal che gusta o alto. Hostia, porque é o que ves mellor. A mí dame Porque igual. ves... No, ti ahora, eu ahora son unha chavala. Estou nunha discoteca. Vexo entrar un grupo de chavales. Vexo todo cabezas e de repente ves unha cabeza máis alta deste coño. É o único que ves. Non é que sea mellor, peor, é que é o único que ves. E este cal che gusta, pois mira, aquel por descarte, porque o resto para señalarcho. Encontralo fácil. Hai nos que andar señalando logo na discoteca. Aquel. Eu pensei que si ibas a falaba con eles. A ver Bueno, cal che pero para gustaba. encontralo é máis fácil, porque ti que, vou falar co que me gustaba, onde vai? Entón, estarme Pero para arriba dicindo, esquerda. estarme dicindo que as jirafas na sabana enchense a follar. É o máis fácil, é a teoría da evolución. É que hoxe estou eu moi... Moi evolutiva, estar moi de la marca. Claro. Bueno, e que che aconsello eu? Eu xa lle dixo. Pois veña, séguelle dando, que como hai tantos altos, e é que vai salir cunha cinta métrica de festa. A ver, cal mide un 85, hai un 84, lástima. Cenicienta, que lle entre o zapatito. No, xa aquí, non queremos. Xa o sabes, porque, gancho ti, depende do que mide ela, xa sabe por onde lle dá, en plan, se lle dá polo ombro, sabe que lle justa, ou mellor non, sabes? Ela ten a súa medida collida por si mesma, en plan, teñome que poñer de puntillas, ajustame, senón non. Se tens que estirar o pescozo, di ela. Di ela, non eu. Se tens que fazer como as galiñas cando beben, este es el bueno. ¡Qué comodidad! Cortan os hombres de 1,85 e fisioterapeutas, porque si non despois... É un día, a das a foder en altos e así andan a comprar casas os compoñedores. Hai que salir de festa, se che gustan os altos, tens que salir de festa cun collerín destes de viaxe. Sabes, os que se poñen para dormir no avión. Porque se non me cagan tal, hai unha contratura menos de nada. Bueno, ese é o noso consello principal. Sí, eso, que leves un collarín. Bueno, a ver se esta é a última consulta. Un día eu estaba enferma e botei un peido. Esa é cousa túa que estás contando aquí. Non, da consulta. Un día estaba enferma e botei un peido. Deme moita vergonza. O meu mozo, para que non se para que... Vale. Dome moita vergonza. E o meu mozo, para que me sentira mellor, botou outro. Rimos os dous. É verdade, pasou unha vergonza. O malo é que agora, el botou sin control e rise. De feito, cando estamos con amigos, ás veces cheira a peido, e el mírame e sorrí. Como lle digo que quero volver ao de antes? Non son fan dos peidos como a él. É unha tragedia eso. Eu, para min, isto é unha tragicomedia. A mí hasta me choran os ollos. Non botarías un peido. O que non lle pasará a ela. Isto é unha barrera que se rompe a veces nas relacións. Sí, é verdade, é un tema delicado. La barrera del pedo. E despois é como, ahora... Se puede. Deja verte. É como, no, Moncho, controla. Claro. Que se un día estás malo e botas un no salón, non pasa nada. Pero iso non quere dicir que teña que parecer unha mascleta toda a túa vida a partir de agora. Que parece que hai festa en Lugo todos os días. Claro que é isto. Entonces... Ostras, é como lle dis de forma sutil. A ver, unha recomendación médica que non está moi aconsellada é botarlle un peito na cara. Conocendo ao tipo e cos antecedentes, ao mellor el di, que non le gusta isto, e vas a acabar chupando ti pedo na cara. Un pouco de suerte, non lle gusta, e di, isto xa...
Non me fixo moita gracia. Pero creo que lle vai gustar. Subir a apuesta, non? E depois ides xogar a guerra de peidos. E non estás para competir con ese home que botou unha moza un peido e dixo, pero eu tiña outro aquí tamén. Xente que bota peidos cando quere, que lle pasa, tío? O sea, é como, eu tamén podo. É dicir, hostia, en que momento? Como tiñas aí gardado, sabes? Hostia, para estar yo a puta tripa, tío. Ibas a topar, Home, se te has gardado, e dúas, se te ganas ou botes, notas aí. Bueno, home, sempre levas unha reserva, por si acaso. Nunca sabes cando che vai falta un peido. Os homes somos como as mofetas, sempre levamos un pouco de gas. Sí, sempre hai algún que chega a unha discoteca e di, ai, non hai sitio, espera que faga agora o sitio, bota un peidazo e apartas a xente, ala, xa temos o sitio feito. Sí, Tú conoceste xente así? Estamos todos vomitando o moncho que ganamos. Bueno. No, eu salín sempre con xente normal, non con xente que andaba a peidos para fazer sitio. Mi lady. Bueno, que pode facer esta santa persona? Eu... Puñetazo nos coñóns. Cada vez que bote un peido, un puñetazo nos coños. ¡Bumba! É para ver, E ele vai dicir, mira, non me gusta o xogo este do puñetazo nos coñóns. E dice, bueno, pues eu que sei, bueno, pues ti deixe de botar peidos e quedamos así. Claro, a ver, porque unha forma... Pódese falar isto de forma sutil e sin pasar vergonza e pasar un mal trago. Eu creo que non. Eu, se me pasara a min... É unha conversación moi difícil. A verdade, as máis difíciles que hai. Eu, se me pasa a min, cobarde como son, deixo a relación. Pásalo peor aguantando os peidos e tendo a conversación dos peidos que Dame tanta dicíndolle lo tenemos que dejar. Sí, ponme nunha tesitura. É como, mira, que isto non se vou dar dito. E, sin embargo, deixámoslo, tampouco pasa nada, porque non é mal. Digo, petei que dir a alguén, poderías deixar de botarte peidos. Como afrontas eso? Non hai un libro tipo así en internet. Como diciría a miña parella que deixe de botar peidos? Non existe. Chat GPT non che Non contesta. che di, quen é tan porco? Dixe chat GPT. E, sin embargo, forma de dejar a tu pareja. Bueno, hai libros e libros e libros. Sí, é verdade. Non sei, eu... E depois estaba tu nai que te dicía sempre, peidos vai non botar ao baño. Que era porque é especial o baño. Hai salida de aires. Porque non que ten no salón, onde está ben? Eu sempre iba a botar a campana extractora da cociña. Prendía a campana extractora e tras! Bueno, pois, non sei. No, é un consultorio que das un consello que funcione. Ti dirxe carretera. Eu dixolle que... Ou puñetazo nos coños ou carretera. Ou carretera, sí. Vale. Eu vou ser unha adulta funcional. Por primeira vez na tua Por vida. primeira vez na miña vida. Eu vou che dicir que te líes con seu irmán. E cando tal, lle dixas, a que jode? Pois dos pedos man. Eu non digo que estaba que hermía. Que che dicir, cando di con seu irmán, di con seu primo, con un amigo, co que sea. É como, a que jode? Con David Beckham. Ai! Se pode repetir, como non se como non se pode. Ai, xa te pillo. Entende? Vale, pilleite. Líaste con alguén. E cando el che diga, fixéchesme unha guarrada. Sabes o que é unha guarrada? Andar a botar peidos. Pero se ti non repites, eu tampouco. Ora, como se hijas a pedo, venga, Berta. Daste unha alegría e el tras. E pois el vai estar vendo a tele e así. E ti, como botes, tô abrindo Instagram. Vou aos privados, voto si queres, a vida me igual. Ese é bonito, depois de darlle de comer fabadas seguido e Coca-Cola a ver se botaba máis peido. Pois ese é o meu consello de adulta funcional que se enfrenta aos problemas. E ser adulta funcional chamalle de funcionar, non? De coller unha funcional aí e enganchar marombos e pa'lante. Non tan mal. Non, vale. Pois nada, esta era a última consulta. Pois moi ben, quedamos un consultorio ben chulo. Bueno, se alguén quere mandarnos máis consultas sobre o que sea, pode ser de amor ou non, pode ser do que queirades. Podenos mandar por privado, por privadito ao noso Instagram. Ou deixala en comentarios de YouTube. Home, sí, pero se queren que sean anónimos. Que ten o seu nombre en YouTube. Tamén é verdad. Vos deixades, por aí nós vemos de vídeo. Nós recollémolas. Claro. Nós somos como Hacienda, recollemos todo. Sí. E damos moitos disgustos tamén. Bueno, deixámoslo aquí, non? Vémonos máis pa diante. Hasta aquí un novo capítulo de Todo Mal. Sempre pa peor.
Nunca para mellor. Bueno, chausillis. No. Por mí xa estaría. Chausillis.